Nacín en Ferriol, do Ayuntamiento da Bola. Eu vou por falar do liño, porque o sementei e traballei. O liño hai que sementalo, e se que está maduro hai que arrancalo. E os homes, as mulleres arrancábamolo, e os homes ripábano, para lle sacar a bajaña donde ten a semente. Logo despois as mulleres cantábamoslle cancións aos que o ripaban para que se animaran, e logo facíamos feixiños do liño ripado, metiámolo a unha poza. Estaba 15 días ali na poza, logo sacábamolo e estendiámolo ao sol. E si que estaba seco, mazabámolo con unhas cousas que lle chaman mazas, que non las facían os carpinteiros. Logo facíamos estrigas e os homes dilugábana. E logo despois había que o tascar cunha cousa que lle chamaban a espadela, que tamén a facían os carpinteiros. Logo fiabámolo e cociámolo as miadiñas e blanqueábamolas e despois as tecedeiras ticíanas para facer tela, para facer sábanas, que daquela feita era o que tiñamos. E esas cousas todas había que as facer cando cantase máis o sol, senón non se daban feito. Logo despois había entre todas moita alegría cos homes e cas mulleres, moita alegría. Eso todo acabouse. Agora, o único de alegría que nos queda no pueblo é unha capilliña que temos, moi bonita, que vos invito a todos a que a veñades ver.